Na Coruña houbo un novo control policial nun after da Rúa Orzán que se saldou coa identificación de varias persoas. Os veciños do barrio xa levan anos denunciando problemas de convivencia e inseguridade nesa zona. Varias patrullas da Policía Local e tamén da Nacional achegáronse contra as 8 da mañá ata este after da Rúa Orzán para realizar un control rutineiro. Na intervención, os axentes identificaron varias persoas. Sole haber movimento, sobre todo as noites de fin de semana, de jueves a viernes e de viernes a sábado. Xoves, venres, sábado, sempre hai altercados e cousas. Si escoitamos, vemos policía, e incluso a veces vemos pasar xente que ven dali e pasa por aquí bastante perjudicada. Os veciños contan que levan xa anos aturando problemas de ruidos e de inseguridade. Machetes, coitelos, pelexas, eu creo que sí, os fines de semana todos os días. A xente veciña que pasa por ali a diario e cando vas ás 8 ou 9 da mañán para ir a traballar e encontrarte con ese petate aí, pois non é agradable. Incluso algún cliente noso, cando vai ao mercado, que pasa por aí, di, pasar por aí é tremendo. A policía sole pasar moi habitualmente por aí, sobre todo ás 7, 8 da mañá, falamos de noite de fin de semana, de jueves a viernes e de viernes a sábado, que é cando eu veño por a zona. No barrio explican que a policía intensificou a vixilancia na zona, pero din que non é dabondo para poder vivir tranquilos.